Para Alfonso Rueda, o desta mañá non foi un acto calquera de precampaña. O candidato do Partido Popular xogou en casa, pedindo aos pontevedreses o apoio ao seu proxecto. Estas charlas que vamos a hacer o voy a hacer en las siete ciudades gallegas, empiezo por mi ciudad, por Pontevedra, por muchas razones. Primero, por una cuestión de afecto personal. Segundo, porque es la realidad que más conozco. Y tercero, pues que es donde más quiero pedir la confianza de gente que me conoce más que en otros sitios. O tamén presidente da Xunta fixo balance do traballo realizado nestes 15 anos de goberno do Partido Popular. Reducción de impostos, vantaxes no transporte público ou a gratuidade da educación infantil foron algunhas das cuestións que puxo sobre a mesa. Tamén deu cifras dos investimentos que están en marcha en Pontevedra. En marcha ahora mismo tenemos 190 millones en el área sociosanitaria, básicamente de la construcción de Montecelo, pero no solo, y en infraestructuras en general 82 millones de euros. Y en ayudas, esto solo es lo del primer trimestre, en ayudas a sectores estratégicos, es decir, en ayudas a empresas que han solicitado el apoyo del IGAPE o de SES Galicia, tenemos ahora mismo 7 millones de euros en Pontevedra. Pero como segundo asegurou Rueda, non se pode vivir de rendas, tamén houbo tempo para falar dos plans de futuro para a cidade. A posta en marcha do Gran Montecelo, converter o Hospital Provincial nunha residencia universitaria, a construción de vivenda pública, a dragaxe do Lérez ou a promoción do emprego son outros temas pros que comprometeu a atención da Xunta de manterse no goberno. Yo necesito una mayoría. No me vale otra cosa, porque para hacer todas estas cosas tienes que tener una dirección clara de gobierno. Y te puedes equivocar o no, pero puedes hacer las cosas que te planteas. Todo lo demás, como decía Rafa Domínguez, pues ya se puede imaginar ustedes lo que es, ¿no? Por lo que estamos viendo en otros sitios. Y a mí no me gustaría que Galicia se convirtiera en otras partes de España que estamos viendo que no van bien en absoluto. As rehabilitacións do Pazo de Lourizán ou do Convento de Santa Clara son outras das actuacións da Xunta en Pontevedra nas que puxo o foco o candidato popular.